Río Deza. Estou un poquinho abaixo, aí, moi pertiño, o mosteiro de Carboeiro. Este ponte é coñecido como a Ponte do Demo. Ten lenda, claro. Bueno, ten varias lendas, varios contos. Este era un sitio desde onde se asaltaba xente, era a carretera, a vía de comunicación hacia outro lado do río, era un sitio de paso obrigado, non había outro sitio, e aquí dicen que había moito que se asaltaba, e que, bueno, de todo. É unha ponte alta, mirai, 15 metros de altura aproximadamente, calculo eu, grande, é bonita, é o entorno espectacular. Logo, se o cámara pasa por aí, é de primavera, ahora ainda non florecen as árbores, pero ten que ser tal. Bueno, se conta que esta ponte os monxes a usaban para ir hacia o lado de Merza e hacia a zona da de Vila de Cruces, e que fixeran varias pontes e que sempre eran destruídas. Cada vez que había unha enchente, unha riada grande, a ponte marchaba. Un dos monxes había escoitado que tiña moi boa fama o Demo como constructor de pontes. De feito, esta lenda se repite en moitos sitios de Galicia e hai moitas pontes, alo menos eu xa topei con varias coñecidas como a Ponte do Demo ou relacionada co Demo como constructor. Este home lle dice se facía unha ponte e o Demo dice non hai problema, pero todo ten un coste. Entonces, o costo é de que todos os que morran entre a oración de matines e a da tarde, todos os que morran, esas almas son miñas. O abade, o monxe, dice, non hai problema, todas túas. O Demo se emplea a fondo, construye a ponte e o monxe, que tamén era moi agudo, colleu e prolongou a oración da mañán ata da tarde a un correr seguido. E, hola, buenas, uns camiñantes. Entón, non levou almas e o Demo acabou cun cabreo grande, non? Pero a ponte perdura. Iso é así. Hai outra variante da lenda que fala tamén da construción, de cando se construye Carboeiro, lle piden ao Demo que colabore, tamén lle piden un trato similar ao da ponte, pero o Demo acaba impoñéndose e a Carboeiro, pois, derrúmbase, cae de alguna maneira, pero consérvase porque, como era moi bo constructor, este home, o Demo, era bo constructor, pois non foi capaz de tirar a súa obra. Vinde aquí, o sitio é curioso. Vale, gracias, darlle me gusta. Se non expliquei ben, eu repito de novo.